O Colexio María Assumpta organiza unha feira de comercio quilómetro cero en Noia. Os alumnos realizaron unha investigación do tecido comercial da vila para replicalo no casino, cun resultados case inmellorables. O Casino de Noia albergou unha das actividades máis novidosas promovidas polo Colexio María Assumpta, unha feira de comercio quilómetro cero. Os alumnos deseñaron e organizaron a simulación dun evento que se enmarca dentro da súa formación profesional. A ver, nós no cole temos dous ciclos, vale? O ciclo medio e o ciclo superior da rama de comercio e marketing. Entón, en calquera delas o que soemos é traballar moito por proxectos interdisciplinares. Esos son proxectos onde implican a todos os módulos que hai en cada un dos ciclos, vale? Entón, en esos proxectos, pois, baraxamos diferentes temáticas, sempre o que procuramos, eso sí, é involucrarnos no pobo, vale? Ter en conta o comercio de cercanía, o comercio local, que é o sector que temos aquí máis preto. Entón, unha vez que baraxamos diferentes temas, nesta ocasión o que saiu foi pois levar a cabo unha feira do comercio local, vale? En esta feira puxémoslle por título o quilómetro cero, preto de nós, porque o que queremos é precisamente eso, potenciar o comercio de cercanía, de acordo? Con isto busquese trasladar a parte teórica do temario á vida real. Para levala a cabo, os alumnos tiveron que traballar man a man con empresas do comercio local noiés. Adaptar o temario a este proxecto que nos queríamos levar a cabo. Levouse unha investigación entre os diferentes comerciantes para saber un pouquiño se estarían dispostos a participar en esa feira local, que é unha feira na que queríamos abarcar representación de todos os sectores, vale? Non solamente o comercio textil, sino en todos os sectores. Entón, os rapaces o que fixeron foi diseñar un proxecto de investigación, no que baixaron ao pobo, fixeron un traballo de campo, digamos. A partir de aí vimos que empresas estaban interesadas en participar en esa feira, analizamos cal sería a mellor ubicación posible e a partir de aí pois puxémonos a mans a obra, a traballar un poquinho adaptando toda a materia dos diferentes módulos a este proxecto. Un total de 15 alumnos do primeiro curso do ciclo de xestión de vendas e espazos comerciais participaron nesta actividade. Moitos deles cos nervios previos a unha proba que requeriu o traballo conxunto entre todos eles. Ao principio houve enfados, houve malestar, houve pouca... esta persona non actúa como eu quero, o traballo estaba desta maneira e logo cambiámoslo, pero a medida que foi avanzando o traballo e eles foron vendo a aplicación práctica, que é do que se trata, de que o que traballamos ese experiencial e teña unha formación práctica e unha representación práctica na vida, pois os resultados foron excelentes. Logo decidimos ir a presentar todo este traballo, expoñelo ao edificio do casino, veu tamén o concelleiro de Comercio e de Cultura, presentaronlle o proxecto a él, doulles enhorabuenas, felicidades polo gran traballo e a verdade é que os resultados foron fantásticos, aprenderon unha barbaridade.